Medra o escándalo na cúpula da Policía Nacional. Hai máis axentes que afirman que sufriron agresións sexuais e sinalan membros da dirección da Policía. Puxéronse en contacto co abogado da vítima que denunciou o número 2 da Policía e que hoxe presentou no xulgado grabacións e partes médicos. A Xunta arquiva o proxecto da fábrica de fibras textiles de Altri en Palas de Rei. O Goberno Central non garante a conexión eléctrica, o que na práctica fai inviable a fábrica. A empresa denuncia que a decisión de deixalos sen electricidade foi política e non técnica. A pedra galega está presente na Basílica da Sagrada Familia, coincidindo co centenario da morte de Gaudí e 144 anos despois de colocar a primeira peza, a igrexa máis alta do mundo remata a Torre de Xesucristo e segue medrando cara ao ceo. Tanto partes das torres como do interior da Basílica foron construídas con granito galego. Boas noites. Aumenta a presión sobre a cúpula da Policía Nacional logo de revelar o abogado da muller que denunciou o número 2 do corpo que outras axentes tamén sufriron agresións sexuais. O Goberno defende a súa actuación, pero admite agora que hai que mellorar os protocolos de denuncia interna. Segundo o abogado da suposta vítima, outras axentes contactaron con el para reportar que tamén sufriron abusos de outros mandos da policía. Asegura que cando denunciaron internamente, esas mulleres expuxéronse ás represalias dos agresores. A propia ministra de Defensa recoñece que é necesario mellorar os protocolos. Tiene que haber protocolos ágiles. E para evitar interferencias, o abogado da axente pediu que sexa a Garda Civil e non a Policía Nacional a que verifique os audios e a documentación. Nas últimas horas recibiu unha chamada do ministro do Interior interesándose polo caso. O Goberno defende a xestión que fixo Marlaska pedíndolle ao a súa dimisión. El Gobierno y el señor Marlaska no lo pensó un minuto. Aínda así, ben difícil erradicar o machismo. Ninguna organización humana está libre de que en su seno haya cerdos machistas que acosan a las mujeres. En todo caso, piden non generalizar. Ante esos comportamientos que me produce asco individualizados, quiero poner en valor y sentirme orgullosa también de los miles de funcionarios del Cuerpo Nacional de Policía. O PP reclama máis explicacións. El ministro del Interior tiene que dimitir, o porque lo conocía y lo tapó, o porque no conociéndolo, eso ha demostrado ser un auténtico incompetente porque no sabe qué ocurre en su ministerio. Os populares acusan a Marlaska de mirar para outro lado neste caso. O presidente da Xunta cree que faltan explicacións do Goberno sobre este caso. Dixo nun encontro informativo en Madrid, onde tamén falou da proposta de Rufián para unir os partidos de esquerda con vista ás eleccións xerais. Alfonso Rueda asegura que é unha operación para apuntalar a Sánchez. A proposta de Gabriel Rufián de unir as candidaturas de esquerda é para Alfonso Rueda unha estrategia para manter escanos. Supongo que si esa operación se hiciese en la izquierda, en Galicia le harían con el bloque. Han dicho que no, pero bueno, el bloque ha dicho tantas veces que no a cosas que luego ha hecho que no lo sé. Ahora, es una operación de sillones, como se suele decir. De sillones e de intentar apuntalar a Pedro Sánchez. Nun encontro informativo en Madrid, o presidente da Xunta acusou o Goberno de tomar decisións que prexudican a Galicia, como a falta de investimentos ou recursos a leis autonómicas no Constitucional, como pasou coa do litoral. Esto lo harían con otras comunidades, tan exquisitos con la Constitución, con todo lo que hagamos nosotros, y tan permisivos hasta un punto alucinante con otras comunidades. Hay una desigualdad de trato enorme y Galicia, desde luego, no está bien tratada. Rueda reivindicou a política de vivenda da Xunta nesta legislatura fronte aos anuncios de Pedro Sánchez. 160.000, ya perdí la cuenta de las que dijo que iba a hacer. En Galicia no están haciendo ni la primera. Ni la primera. Y nosotros nos hemos comprometido a hacer 4.000 en 4 años. O presidente Rueda tamén asistiu ali en Madrid ao xantar ofrecido polos reis o presidente saínte de Portugal, Gloria. Sí, a desta mañá foi a última visita oficial a España de Rebelo de Sousa, xa que nas próximas semanas abandonará o seu cargo. A visita tivo que ser aprazada ata en 2 ocasións. Os reis Don Filipe e Dona Leticia ofreceron aquí no Pazo Real en Madrid un almorzo na súa honra. O rei Filipe VI puxo en valor os lazos de amizade que agora mesmo unen a España e Portugal e puxo como exemplo que a primeira viaxe oficial da princesa Leonor en solitario foi o país veciño e que tamén a infanta Sofía está estudando ali. Foi o primeiro país que visitou cando iniciou o seu mandato e elixiu tamén España para facer a súa última visita oficial como presidente da República de Portugal.
O rei Filipe VI recibiu a Marcelo Rebelo de Sousa con honras militares na Praza da Armería do Palacio Real. Tras pasar revista ás tropas, ambos mandatarios mantiveron un encontro bilateral, tralo que o presidente portugués recibiu o saúdo das máis de 90 persoas invitadas ao xantar oficial ofrecido polos reis de España. Nos seus discursos, tanto Filipe VI como Rebelo de Sousa reafirmaron a irmandade entre España e Portugal. Las relaciones entre España y Portugal puedo dar fe de que habéis puesto la energía, la inteligencia, la sabiduría y el corazón. Señor presidente, valeu a pena, tudo vale a pena se a alma não é pequena. São séculos de história comum entre Estados e povos. Somos família. Rebelo de Sousa apelou a manterse unidos para defender o ordenamento internacional que para Filipe VI pasa por fortalecer Europa dentro da Alianza Atlántica. Como dicíamos, o presidente da Xunta foi un dos 100 convidados a este xantar de despedida a Rebelo de Sousa. Alfonso Rueda destaca del que foi un presidente que sempre amosou proximidade con Galicia e co que compartimos, di, unha relación de diálogo e colaboración constante que agarda que se manteña no futuro. O presidente da República que é todo un símbolo en Portugal e creo que con independencia con as políticas Portugal despido con moito afecto. Eu tamén quero mostrarlle o afecto do pobo galego e a nosa vontade de continuar unha relación moi estreita entre Galicia e Portugal. Altri non vai poder instalar a súa fábrica de fibras textís en Palas de Rei. A Xunta arquiva o expediente porque o Goberno non garante a conexión eléctrica do complexo. A conselleira de Economía e Industria ve difícil que o proxecto se poida retomar no futuro, xa que a próxima planificación eléctrica non se efectuará ata o ano 2030. Estaba en mans da empresa e do Goberno Central, en concreto do Ministerio de Transición Ecolóxica, dar enchufe á compañía co cal, pois, evidentemente, o archivo e a caducidade vai vinculada a esa falta de conexión. Se non existe a conexión concreta, ademais, con esa subestación, que o que precisa é a solución técnica que deu no proxecto, o proxecto queda archivado. A noticia foi recibida con satisfacción polos partidos da oposición. O BNG asegura que é un triunfo da cidadanía. O socialista Besteiro reclama o triunfo para o Goberno Central por negar a conexión eléctrica a ese proxecto. Por tanto, ese o Executivo Central, o Goberno Socialista, quen rexeitou a súa inclusión na planificación eléctrica e foi, efectivamente, o Goberno Central quen paralizou ese proxecto planteado polo Partido Popular. E quero decir que hoxe é un gran día, que venceu a dignidade e que estamos ante unha mostra máis da capacidade que ten o pobo galego para defenderse frente a proxectos que claramente supoñían unha ameaza para o noso futuro. Dende Green Fiber aseguran que a decisión do Goberno Central de excluir o proxecto da planificación eléctrica ten un carácter político e non técnico. Aseguran tamén que non se deu ningunha explicación técnica que xustificase a exclusión. A esa planificación, Green Fiber presentou alegacións sen resposta polo de agora por parte do Ministerio. Din tamén que a empresa está a estudar posibles opcións para a conexión eléctrica independente da planificación futura da rede eléctrica española. Centos de persoas manifestáronse esta tarde polas rúas de Vigo para reclamar a fin das peaxes da autoestrada AP9. Denuncian que a sociedade galega leva 40 anos pagando por unha infraestructura esencial para vertebrar Galicia. A manifestación estivo apoiada polo Partido Popular e polo BNG. O PSOE non participou. Desde a Federación Veciñal, que convocou o acto, critican que o Concello de Vigo non fixese unha declaración institucional en apoio da gratuidade da autoestrada do Atlántico. A Xunta e os sindicatos agrarios fan fronte común para evitar un recorte dos fondos da política agraria común. A intención de Bruxelas é reducir un 20% as partidas, que serían 80 millóns de euros menos para Galicia. Demandamos unha PAC forte, unha PAC que faga competitivo os nosos sectores productivos, o noso agro e os nosos gandeiros. Defenderemos sempre, por suposto, os intereses de Galicia e esa PAC que non pode contar con menos orzamento da que temos actualmente.
Do exterior, o foco internacional segue no Reino Unido. Tras deixalo expríncipe Andrés en liberdade onte, hoxe a Policía Británica continuou cos rexistros nas propiedades do irmán do rei Carlos. Fixérono na residencia onde viviu ata hai unhas semanas. Mentres, comezamos a coñecer datos da súa detención e de investigación da Policía. Londres, María Sabarís. Tras ser arrestado o irmán do rei, tomáronselle as pegadas digitais, fotografías para a ficha policial e mostras de ADN. Mentres o seu rostro abatido dá a volta ao mundo, a policía continúa cos rexistros que se espera se prolonguen ata o luns. E hoxe soubemos tamén que a Policía Metropolitana está contactando cos antigos e actuais axentes de protección de Andrés para preguntarlles que viron ou escoitaron no seu tempo de servizo, tras unhas informacións que apuntan a que poderían ter mirado cara a outro lado en relación ás actividades de Andrés con Epstein. E, mentres tanto, o goberno británico está estudando modificar a legislación para eliminar ao irmán do rei da liña de sucesión ao trono. O Tribunal Supremo dos Estados Unidos anula a maioría dos arancéis impostos por Donald Trump a un cento de países. A Corte argumenta que o presidente invocou unha lei de emerxencia que non está concibida para fixar este tipo de gravames. Donald Trump cualificou a decisión de profundamente decepcionante e asegurou que dispón de alternativas legais para volver a impoñer as tarifas. Unha delas entrará hoxe mesmo en vigor para fixar un arancel global do 10%. Centos de presos políticos poden ser liberados en Venezuela ou aprobarse a lei de amnistía. Quedan fora, iso sí, os que participaran en accións armadas contra os cidadáns, a soberanía e a integridade do país. Un dos beneficiados vai ser Juan Pablo Guanipa, colaborador da líder e Premio Nobel da Paz María Corina Machado. Un home matou o seu fillo e feriu de gravidade a súa muller en Tenerife. O agresor empregou un machete co que tamén atacou un garda civil. O axente tivo que abatilo a tiros. O home non tiña denuncias por violencia de xénero. Os veciños desta rúa de Cabo Blanco, no concello tinerfeño de Arona, chamaron á policía a pasada madrugada ao escoitar unha forte discusión nunha das casas. Cando a Garda Civil chegou ao lugar, atoparon un rapaz de 10 anos morto dun machadazo na cabeza. Unha muller de 26 con cortes nas pernas e o presunto agresor de 35 anos. O home moi alterado cargou contra os axentes e feriu un deles nun brazo antes de ser abatido a tiros. Un machete de unos 60 centímetros, un arma importante, muy cortante. De hecho, hay un guardia civil que resulta herido en el borde de su chaleco antibalas, ¿no? En el brazo. Se salvó la vida porque llevaba puesto un chaleco antibalas y tuvo que repeler la agresión con su arma de fuego reglamentaria, ya que carecía de otro tipo de pistola eléctrica incapacitante. A muller está en estado crítico. O seu agresor non tiña antecedentes penais nin denuncias previas por violencia de xénero. As principais institucións canarias gardaron este venres un minuto de silencio. O Concello de Arona decretou 2 días de loito oficial. Pendentes tamén de outro caso, a xuíza decretou prisión provisional sen fianza pro presunto asasino da súa exmuller e a súa filla en Chilches, na provincia de Castelló. Durante a súa comparecencia hoxe, o detido acolleuse ao seu dereito a non declarar. Inicialmente, a xuíza de violencia sobre a muller de Vilarreal imputa os delictos de homicidio ou asasinato e quebrantamento de condena. De momento, a causa mantense baixo segredo das actuacións. En Valladolid morreu un mozo de 18 anos acoitelado en plena rúa por outro rapaz de só 13. O agresor apuñalou a vítima e fuxiu acompañado por outras 2 rapazas, pero a policía localizounos de seguida. O presunto autor material do crime só ten 13 anos, polo que non se pode imputar penalmente. Canda el, a policía prendeu 2 mulleres, unha dela tamén menor. A vítima fixo 18 anos esta mesma semana e morreu no hospital. A policía investiga as causas do suceso sen desbotar que teña que ver cunha banda latina. Galicia é a primeira comunidade que vai prohibir a venda e o consumo de bebidas estimulantes aos menores de idade, equiparándoas ao alcohol e ao tabaco. O programa No Foco afondará mañá sábado nos prexuízos que causan estas bebidas na saúde, moitas veces diluídos entre agresivas campañas de publicidade. Mal chamadas bebidas enerxéticas destacan polo seu alto contido en cafeína e pola mestura de múltiples estimulantes que as converten en perigosas. A miúdo confúndense con refrescos. A publicidade adoita asocialas con maior resistencia, capacidade de concentración e alto rendemento deportivo. Pero que provocan realmente as bebidas estimulantes na xente máis nova? Irritabilidade,
produce falta de atención, pode incluso inducir a fracaso escolar, pero tamén pode dar lugar a alteracións cardíacas, es decir, a palpitacións, a taquicardias, aumento da tensión arterial. Os especialistas alertan de que o seu consumo é cada vez maior e empeza cada vez antes, entre os 9 e os 10 anos. A reportaxe completa, mañá no foco aquí na Galega. Aparatoso incendio nunha vivenda unifamiliar de Mondariz Balneario. O lume deixou calcinado o segundo andar da casa e todo parece indicar que se orixinou nunha estufa de pellets. Os propietarios saíron polo seu propio pé da casa e afortunadamente non houbo que lamentar danos persoais. Segundo informaron os bombeiros de Ponteareas, a vivenda non só quedou danada polo lume, senón tamén polo fume que se propagou por todo o inmoble. De momento, os seus propietarios non poderán volver á casa. Quedou restablecida a circulación completa na liña ferroviaria Vigo a Coruña. Estivo interrompida alrededor dunha hora entre a bifurcación de Arcade e a de Santo Amaro, debido a unha incidencia nos sistemas de sinalización. Aínda que o tráfico se restableceu antes das 3 do mediodía, houbo atrasos de case 2 horas nalgúns trens deste traxecto. O sol volveu lucir no país despois do paso do tren de borrascas que deixou tanta auga como para abastecer a comunidade durante os vindeiros 100 anos. Dende o primeiro día deste 2026, en Galicia choveu prácticamente todos os días. Hoxe non, e a xente debecía por sair á rúa e tomar as terrazas por asalto. Estas que ven son imaxes da Coruña, na zona da Mariña, pero é unha imaxe que se repetiu en prácticamente todas as vilas e cidades da comunidade. Por exemplo, en Vigo, ali está Xoel Rodríguez. Sí, moita xente, moitos clientes, pero eran sobre todo os hostaleiros os que máis botaban de menos a imaxe de prazas como esta, como a da Constitución aquí en Vigo, coas terrazas completamente cheas de xente agora mesmo tomando algo ou ceando. Iso sí, a carón dunha estufa e cunha prenda de abrigo, porque agora mesmo na cidade olívica as temperaturas rondan os 10 graus nunha noite despexada e que convida a sair para gozar do anticiclón. Terrazas cheas, tamén a Porta do Sol, a uns metros deste punto onde nos atopamos, porque hoxe haberá troula ali coa París de Noia. Grazas, Xoel. Aproveitando este bo tempo, esta tarde tivo lugar a primeira quedada do Osterian en Galicia. Foi na Coruña. Saben que Osterian son esas persoas que se identifican a sí mesmos como exemplares de especies animais. O certo é que a cita levantou unha enorme expectación, como ven, pero houbo máis curiosos que Terians. Este sábado tamén haberá quedadas en Santiago e Ourense. E falando de animais, saiban que faltar o traballo para atender unha urxencia da nosa mascota é unha ausencia xustificada. Así se desprende dunha sentenza dun xulgado de Barcelona que exculpa a unha traballadora despedida por ausentarse para acudir á eutanasia do seu can. Un xulgado do Social de Barcelona acaba de dictar unha sentenza pioneira, declarar improcedente o despedimento dunha traballadora que se ausentou do seu posto para asistir á eutanasia do seu can. Lógicamente, eso hay que ponerlo en relación con los preceptos de la Ley de Bienestar Animal. La sociedad ha cambiado y hoy por hoy no se nos puede escapar a nadie que los titulares de mascotas, pues tenemos siempre, los titulares de animales, tenemos unas obligaciones graves, que están reguladas y están totalmente especificadas en la norma. Una de ellas es de prestar los cuidados sanitarios a los mismos, de evitarles padecimientos innecesarios. A eutanasia estaba prevista para o día seguinte, pero o can sufriu un empeoramento súbito que obrigou a adiantar o proceso. Por iso, a sentenza considera que a actuación da muller que traballaba de teleoperadora foi ética, humanitaria e moralmente xustificada. Eu, evidentemente, se me vexo nunha gravedade así, pois sí, posiblemente, pois evidentemente, pois faltaría. É normal que a poidas levar ao veterinario, aínda que estés traballando. A mí pareceme totalmente normal, sí, sin ninguna dúbida. Para moita xente, cando perde unha mascota é moi importante desde o punto de vista anímico e desde un punto de vista incluso de salud emocional para ele. A sentenza pode ser recorrida, pero os seus fundamentos xurídicos abren unha vía para vincular o benestar animal co cumprimento das obrigas laborais.
A Basílica da Sagrada Familia, a máis alta do mundo, segue medrando. Xa está rematada a Torre de Xesucristo, alcanzando os 172,5 metros de altura. Foi necesario un traballo de precisión con guindastres para colocar a última peza da torre, 144 anos despois de poñer a primeira pedra e coincidindo co centenario da morte de Gaudí. A torre será inaugurada o 10 de xuño, ca visita do Papa León XIV. Iso sí, aínda quedan uns 10 anos para ver completamente rematadas as obras desta basílica expiatoria construída a base de doazóns. Unha basílica, por certo, con alma galega, como puido comprobar un equipo do telexornal Serán no seu momento. Tanto na Torre de Xesús como na maxestosidade da Sagrada Familia está presente a pegada galega. O granito saído das nosas canteiras aliouse coa xenialidade de Gaudí para esculpir a igrexa máis alta do mundo. Coas obras a pleno rendemento, ali estaba a Televisión de Galicia para comprobalo. Lo que hemos hecho es ir a buscar a distintas partes del mundo piedras similares que entre ellas, todas digamos juntas, pues nos den una carta de colores parecida a lo que nos da la piedra de Montjuïc. Y aquí es donde entra el granito de Galicia. O granito galego está presente en distintas columnas do interior da basílica, nas ventás das cubertas ou na súa parte máis icónica. Lo que son las 6 torres del cimborio central, que serán las torres más altas, la de Jesucristo, la Virgen y los 4 evangelistas. As propiedades do noso granito, similar a esa pedra de Montjuïc que se empregaba nos inicios da basílica, fano propicio para unha obra inspirada na natureza e para darlle forma unhas mans galegas que pasarán a formar parte da historia. Somos especialistas, facemos todo tipo de texturas, cortes, todo tipo de geometría. Todos os que traballamos aquí, da igual que seamos canteiros, carpinteiros, todo o mundo ten que formar parte porque tens que pensar en conjunto para que isto tire para arriba. A pedra galega forma parte da eternidade. Temos que informalos dunha nova de última hora. A A6 está cortada en Baralla en dirección Lugo por un accidente entre un coche e un camión. O vehículo pesado quedou emborcado no medio dos 2 carrís. Vamos con máis asuntos. Unha biografía de Miguel Anxo aseguraba que o artista italiano queimara todas as súas obras antes de morrer, pero un novo estudo di que non, que hai polo menos 20 obras que entregou a amigos e discípulos. E por qué? Pois, segundo esta teoría, Miguel Anxo ideou un plan durante os seus últimos anos de vida, antes de morrer, para evitar que un sobriño co que non tiña boa relación herdase todas as súas obras. Así que fixo crer que efectivamente lle prendera lume a todo. Regresan a Galicia as esculturas medievais do Mosteiro de Carboeiro, que estaban en Cataluña. Son 2 pezas do século XIII, un Cristo en Maxestade e unha figura cos símbolos de San Lucas e San Xoán. Xa se poden visitar no Museo das Peregrinacións de Santiago e agárdase que no futuro poidan volver a Carboeiro. Pero para pezas valiosas, os nosos compañeros do luar. Hola, Galloso. ¿Qué tal, Pablo? Compañeros de informativos. Hoxe un programa cargado de sorpresas. Temos a Orquestra Saudade, temos a Rusé cantando cancións de Rafaela Carrá, a Lucía Pérez, cousas moi lindas, recanteiros. E tamén os compañeiros do tempo, que parece ser atopar unha clave para que deixara de chover. Bueno, con axuda de alguén, creo. Prestade atención para saber por que deixou de chover. Hoxe no lugar. E estamos pendentes desa información de última hora que lles trasladamos a iso uns minutos. Un accidente na A6 en Baralla está cortando a circulación dos 2 carrís en dirección Lugo, desde Baralla a Lugo, por un accidente entre un coche e un camión. O vehículo pesado quedou emborcado no medio dos 2 carrís. Saben que poden seguir informados desta e outras informacións a través da Radio Galega e da nosa web g24.gal. Hoxe celebramos o Día dos Fotógrafos e dos Cámaras, oficios esenciais para o xornalismo e máis para a televisión, así que un gran día para nos aquí na Televisión de Galicia. Grazas a eles podemos documentar a realidade e ter un arquivo visual da historia recente. O valor da imaxe está fora de toda discusión, sobre todo cando é un profesional quen a toma. Así que hoxe queremos render homenaxe aos nosos compañeiros personalizados nos que me acompañan aquí no plató. Hoxe na 5, a cámara guindastre está Elena Rodríguez. Ca cámara 3 está o noso compi José Luis Álvarez, na cámara 2 o gran Raúl Mella. Para eles o noso recoñecemento no seu día e a vostedes que teñan unha feliz fin de semana. Adeus.